Envexa esa muller forte que se fai máis libre, máis lixeira, cada vez que di as cousas que Carla nunca se atreveu a pronunciar, moitas veces nin a pensar. Agora sabe o poder que se oculta detrás da ira. A carraxe tece un fío de amizade entre dúas mulleres e un home que se atopan na sala de espera da Clínica Eva. Antía Yáñez escribe unha historia de alteridades e violencias, de amor e de furia, de posibilidades nas marxes. Unha distopía non moi lonxana na que entramos pouco a pouco no clan das Barbies. Cando escollín que un pouco, entre outras cousas, as protagonistas, as persoas protagonistas estivesen cal era o seu punto de unión, pois pensei un pouco no simbolismo ese da boneca rota, no? E seren bonecas rotas ou sermos bonecas rotas, porque a min sí que me cadrou, eu nací no 91, entón fun unha nena que xogou con Barbies, pero non lembro que me gustasen especialmente, dicir, eu facía pois porque tiña unha irmá pequena, entón pois gustábanlle, as miñas amigas tamén lles gustaban, era como que era o que tiña que facer, non? Entón así visto con perspectiva, pois tamén tivemos así charlas entre as amigas e eu preguntei, a vos pasábamos que cando chegastes á adolescencia, non? O vosso ideal de beleza, o que deberíades ser cando vos mirabades ao espello, era esa Barbie, non? Un pouco ese ideal imposible de corpo. E tamén lles preguntei especificamente se elas tamén sentiran algunha vez que tiñan que operar as tetas para acadar, non? A perfección, porque as nosas tetas nunca son perfectas. Entón, a maioría dicíame que sí, logo había outras que o que querían era sacar, que no fondo viña a ser, ninguén nos di, non? Que estes peitos tan grandes que forman parte do canon de beleza, moitas veces o único que provocan é problemas de costas ou outro tipo de problemas de saúde. Entón estaba aí un pouco unilas por esta boneca que o mensaje a nós nos chegou pervertido, porque realmente a creadora da boneca o que quería era as nenas estadounidenses dicirlles que podían ser o que quixeran, que podía ser Barbie médica, Barbie doutora, Barbie policía, non? Pero a nós ese mensaxe diluíuse, non? Un pouco o sistema é o que quere, aínda que unha idea a priori pode ser boa, ao final como nos chega a moitas das nenas, pois diluída, e o que tiñamos nós ou o que nos chegou a nós foi este é o ideal de beleza que ti tes que alcanzar, e por ser inalcanzable, pois ao final estamos buscando unha cousa que nunca chega. O que me interesaba coa novela, a pesar de que estas dúas mulleres, este home trans, se atopan nunha clínica de fertilidade, non era o tema da maternidade. Iso era unha excusa porque na maternidade, pois, bueno, os corpos das mulleres moitas veces son violentados, non falo só da violencia obstétrica, mil cousas máis, non? E, de feito, das protagonistas a única que ten fillos é Alma, e o que fai é dubidar constantemente da súa maternidade. Entón, para min o libro era un libro de violencia, de responder á pregunta que pasaría se as mulleres ou persoas como Anne, que é un home trans, pero que recibimos violencias, moitas veces, pois, violencias explícitas, moitas veces violencias simbólicas, verbais, o que sexa, respondésemos coa mesma moneda, non? Que sería socialmente iso, como cambiaría a nosa sociedade, que clase de sociedade construiríamos, non? Entón, por iso, si que estas tres persoas protagonistas, digamos, que teñen unha serie de problemáticas que ao mellor é un compendio de violencias que son pois un pouco estereotípicas, no sentido de que pois unha remata na prostitución, outra é unha muller racializada porque é unha muller negra, aínda que ela naceu aquí, nunca se considera aquí ou nunca consideran de aquí, e logo temos un home trans que remata vivindo na rúa, entón son como problemas que sí, que cando pensamos neles, pensamos pois canta xente coñecedes que vive na rúa ou canta xente coñecedes que está na prostitución. Son como problemas que todo o mundo sabe deles, pero directamente como que os apartamos ou non nos afectan ou a min non me tocan, ou como non está no meu círculo próximo, pois non están tan visibilizados, non? Entón, sí que son situacións moi difíciles para elas,
pero para min tiña unha razón de ser, porque como eu quería que a olla a presión, digamos, a ola a presión fose subindo pouco a pouco, e ao final rompese todo, pois tiña que atopar situacións graves, é dicir, ninguén vai tomar unha vinganza non sei como se di en galego, sanguinolenta ou unha vinganza tan salvaxe, pois se che tocan o cu nun concerto, que a quen non lle pasou, a min pasoume varias veces, non? Entón, claro, eso, aínda que sea violencia, non era unha violencia suficientemente levada ao límite como para que elas, á súa vez, tamén decidisen ir ao límite. Dicíame unha persoa a semana pasada nun club de lectura que ela o que vía a estas tres persoas protagonistas era pois que xa estaban pasadas de voltas, que xa lles daba todo igual. E digo, sí, era o que quería conseguir, porque para tomar decisións tan fortes e tan graves, pois xa che ten que dar todo igual. Eu é que son moi fan das historias de vinganza, non? Entón, despois de verme a Liam Neeson salvando a súa filla ou a súa muller ou a quen fose, pois 4 ou 5 veces, pois unha chega xa un pouco a dicir, home, xa está ben, non? Eu, a verdade, tragábamos todas, porque me encantan historias de vinganza, pero chegou un momento que o que eu buscaba era pois historias de vinganza protagonizadas por mulleres, é dicir, que non veña aquí meu pai a salvarme, senón que eu, pois, mate todo, non? E vin que non había tanto, non? De feito, está xurdindo unha etiqueta, ou leva xa xurdindo un tempo, pero digamos que non é moi non sei como dicilo, non ten unha historia moi longa detrás, que é de Feminine Rage, que hai pois persoas que encadran, por exemplo, dentro desta etiqueta, non? Pois o libro da vegetariana, que está traducido ao galego tamén, a vegetariana da última premio Nobel, non? Han Kang. Pero é certo que eu, no relativo a referentes literarios, teño menos que cinematográficos. Esta novela bebe moito de referentes cinematográficos, aínda que o conto da criada está aí, por suposto, pero no conto da criada eu penso que sí que hai unha crítica máis á maternidade, e eu non me vou tanto pola maternidade como pola violencia e o tomar a xustiza pola man. Referentes de películas, agora que se está falando moito de La Sustancia, a directora de La Sustancia ten unha película maravillosa, aínda que bastante forte, de hai uns anos, que se chama Revenge. De feito, as letras están en rosa, non? E o cartel é unha rapaza agredida, unha moza guapísima, pero que está pois feita polvo, ou está feita polvo, non existe en galego. É unha rapaza que se nota que foi agredida, non? E esa película a min eu creo que foi das que máis me marcaron, no sentido de é moi dura, pero sen perder, non, ese, non sei como chamarlle, non hai nada cómico, pero a vez ti dis, pois, saes da película e dices, vale, foi unha película moi dura, porque isto podería, por desgracia, pasarnos a calquera, pero a vez hai como un sentimento de, bueno, pois, aínda que sea na ficción, os malos esta vez sí que reciben o seu merecido, e reciben o seu merecido da vítima, non? Non de alguén que ven salvar a vítima. E a min iso era algo que me atraía moito, porque moitas veces collemos os libros non buscando un afán de aprender, ou eu, cando era pequena, non collía un libro con afán de aprender, senón no meu tempo de ocio, non? Para desfrutar, ainda que contase cousas moi duras, para min o libro sempre foi pois como ver unha serie ou unha película, non? Moitas veces para desconectar. Entón, neste libro, o único que pretendía era un pouco explorar iso, a violencia feminina, pero tamén tendo en conta que eles, cando se vengan, nunca ninguén lles di, esta é unha película de vinganza masculina. Dicen, esta é unha película de vinganza. E cando nos vengamos nós, pois é unha película de vinganza feminina, non? Ata que punto as etiquetas nos axudan moitas veces a poñer nome ás cousas que están invisibilizadas, pero á vez decir que nós somos a outra idade, porque o que dicía Liam Neeson, nunca lle din, esta é unha venganza masculina e machorra, e en cambio nós pois, somos vinganzas femininas, porque non sei, será que a venganza nosa é rosa, non?
Pois a ver, a novela xa ten varios anos de vida, pero foi unha cousa bastante diferente do que é agora. Comezou sendo unha novela, non é que agora sexa unha novela moi longa, pero aínda era máis curta, case a metade, de feito, case era un relato longo, non? Despois deixeina descansar varios meses, incluso varios anos, retomeina, volvín a revisala. Foi unha novela que collín e deixei moitas veces, que é algo que fago habitualmente, porque a min o paso do tempo que me dá perspectiva para ver un texto, para saber que sí e que non. E aínda así penso que esta foi a novela a que máis voltas lle din, no sentido de que tampouco é que eu sea unha persoa violenta, entón estaba explorando unha temática que me era moi allea e entón pois quería reproducila o máis fidedignamente posible, tamén tendo en conta que é unha distopía, co cal tiña que estar no meu presente e facer un pouco de evidente, non? Anticiparme a ese futuro que será dentro de 100 anos. Ademais, o que me pasou foi que mentres eu escribía, porque xa vos digo que estive meses e mesmo anos, ian salindo cousas que aínda me daban pois novas ideas ou novas perspectivas, non? Pois pasou que Ana Obregón foi a Estados Unidos e trouxe unha filla neta. Pasou que saiu a película de Barbie, cando eu xa tiña pois, esas bonecas introducidas na trama. E pasou, sobre todo, para min isto é o máis grave e o que lle deu un punto totalmente... Bueno, que ao final, en fin, que na novela, ao final é só un documento, pero a min afectoume bastante, porque para eu explicar como é ese futuro distópico non quería poñelo con palabras e perderme moito na narración. Entón o que fago é, antes de cada capítulo, hai como unha especie de documento ou transcripción de entrevista, ou non, é como un documentiño para que se vexa como é a época, non? E especificamente hai un paper, porque eu sou moi friki son enxeñeira, entonces a min estas cousas científicas son bastante friki. Hai un paper que se viralizou, eu creo que no 21, 22, por aí, máis ou menos, que se titula, literalmente, Doazón xestacional de corpo enteiro. E era unha muller, ademais a autora é unha muller, que viña a defender que as mulleres en morte cerebral, porque non lles deixábamos un poquinho máis aí enganchadas á máquina para que xestasen bebés, non? Telas aí de incubadoras humanas. E eu cando lín iso, pensei, a mí non me dá a cabeza, non me dá a miña imaginación para crear este papel. Se eu creo este paper e introduzco, aínda me han decir que son exagerada e que non, perder un pouco ese pacto de verosimilitude entre el lector ou lectora e escritora. E ese paper é real, entón aí foi cando me din conta de que estaba escribindo unha distopía, pero que realmente a distopía pois xa estaba aquí en moitas cousas.